Ola, que tal? Benvidos a este espazo de entrevistas no que hoxe nos acompaña Emilio Rúa porque imos falar da xira que ten prevista este verán dentro tamén dos concertos do Xacobeo. Que tal? Benvido. Moitas gracias, moi ben. Falamos dunha xira con espazos singulares, é algo que estás acostumado a facer, pero que sempre é como unha experiencia moi bonita, non? A nivel musical. Home, sí, a verdade que sí, desde fai xa moito tempo son concertos que adoito a facer neste formato de cantautor, así, basicamente guitarra, voz e piano. Para mí son moi gratificantes, sí que é verdade que adoito a ir a sitios como os que vou nesta xira, non? Son lugares que teñen un encanto xa de por sí porque son parte do noso patrimonio cultural. Eso xa lle pon en valor non o que é. A música é un factor máis que fai posible tamén esa combinación entre esos dous mundos, que é o patrimonio e a cultura. Como xurde esa idea de facer a unión entre ese proxecto persoal e o patrimonio? Pois simplemente moitas veces por a facilidade de poder facer un concerto en espazos que sean tan diferentes e tan nosos, non? Xa o escenario tes aí, non fai falta iluminación prácticamente, realmente non faría falta tampouco son, aínda que na infraestructura sempre se leva luz e sonido, evidentemente, para intentar, bueno, darlle un enfoque ao lugar pois un poquinho máis non coidado, pero, bueno, darlle vestilo un pouquiño, pero mínimamente, porque a invasión nestes lugares ten que ser mínima e, sobre todo, por respeto ao lugar, non? Porque, xa, como digo, o escenario xa o tes aí, simplemente coller a guitarra ou o piano, porte a cantar, deixar que te envolva un lugar tan bonito, non? Entonces, non hai máis, realmente é moi simple. Unha dificultade que sí que ten é a hora de escoller repertorio, non? Un pouco, adaptaste a estes espazos ou deixaste levar un pouco? Pois depende, porque sí que é verdad que despois de tantos anos facendo discos e algúns libros con discos, pois sí que é verdad que teño moita temática que algunhas sí que fan referencia ao lugar onde vou. Por exemplo, Santo Estevo ten unha lenda que fixen dentro dun libro disco de as lendas no camiño. Entonces sempre vou elixindo algún tema específico da zona para, bueno, darlle un poquinho máis de abertura pois á temática, non? Para que a xente tamén se identifique un pouco co que vou a facer. Basicamente tamén canto cancións miñas, porque como creador e compositor pois teño que tamén reivindicar esa parte dentro do que é a cultura galega de ser un creador, non? Iso é importantísimo e non esquecelo nunca, ainda que sexan cancións que non son coñecidas por todo o público, pero sí que son parte, digamos, xa, digamos, do meu patrimonio musical. Entonces eu intento tamén cantar sempre esas cancións para que serían, bueno, darlle un poquinho máis de pulo para que a xente as coñeza, pero sen deixar, pois como digo, temas ou versos, poemas desa zona, non, onde se vai a facer o concerto. Falando precisamente desa parte creativa, xa tes experiencia neste tipo de concertos, non? Que ligan a música e o patrimonio, pero pasouche ao principio que mellor algunha canción que estaba composta ao chegar e escoitala dentro destes espazos parece así como que un pouco de pel de galiña? Home, sí que é verdad que, por exemplo, hai un tema que, pero pásame cun tema meu, que é Vida Miña, que é un tema que compuxen no 2006, bueno, compuxen antes, editouse no 2006, devino compoñer no 2002, é un tema a capela que ten un aire moi tradicional, e sí que é verdade que cando canto nos lugares tan, digamos, íntimos, pois, claro, estás tocando a guitarra cancións túas ou versións e de repente vense todo abaixo e cantas un tema a capela que ninguén se espera, por exemplo, pois claro, rompe un pouco todo esa constancia que ten o concerto, e esa dinámica. Entonces, créase tamén un silencio que eu creo que o público tamén o agradece. E sí que é verdade que aí, nese momento, sí que notas algo diferente pois en relación a todo o que estás facendo durante o concerto, non? Porque, como digo, pois parece como se baixara o volumen un pouquiño, te pararas a ver ou escoitar, ou simplemente pois divisar o que está ao teu redor. En este caso, en espazos así, pois axuda un pouco e bastante. Para os que non tiveran todavía contacto con este formato, que é o que se pode atopar o público neste tipo de concertos? Pois eu creo que, mira, simplemente, pois, digamos, a visión dun cantautor, pois, moi simple, porque sí que sempre o reivindicarei moi simple, porque é así a miña forma de ser, entendo a música desa maneira, pero sí que moi chea de enerxía, penso eu.
sobre todo, pois, eu sempre intento entregarme nos concertos como tanto haxa 100 persoas como haxa 20.000. É a mesma maneira, sabes? Non teño, digamos, non me vou atrás en ese sentido, é todo o contrario. Pois, a veces, incluso me veño máis arriba, intento facer o posible mellor para que a xente tamén o disfrute. Eu creo que tamén iso é de agradecer en tempos nos que hai tanto, digamos, macro concerto, con grandes escenarios, con grandes infraestructuras. En este caso é todo o contrario, a infraestructura está aí, que son os espazos que son nosos, que son do patrimonio, que son grandes de por sí, e simplemente con facer o mínimo posible, digamos, cantando como un sabe, pois facer que a xente disfrute. Eu creo que até o de agora, pois sí que o reto foi sempre conseguido, penso eu. Como foi dende eses inicios, esa evolución compositiva? En que punto sintes que estás agora? Pois mira, moitas veces sí que é verdad que penso nesta boa pregunta que me faz, porque dende que empecéi sempre segui unha línea moi clara na miña forma de entender a música, de compoñer, aínda que me gustan moitísimos estilos, teño que reconocer que sí que teño capacidade para poder facer moitas cousas, pero sempre me centro no que realmente a mí me gusta, que entre comillas a canción de autor, moi sinxela. Entón, con esa línea dende o primeiro disco sempre a seguirei, creo que é inevitable, aínda que evolución está aí, sobre todo nas producións. Teño discos moi variados, con moi boas producións, con moitos diferentes de arranxos, con moitos instrumentos, pero cada vez tendo máis a facelo íntimamente ou acústicamente máis sinxelo. Estou no momento tamén de composición no que sí que cada vez reivindico máis, como neste caso dos espazos singulares desta xira, o rural. Cada vez o teño máis claro. Sempre o tuve dende o principio, pero creo que cada vez o teño aínda máis. Pensaba que ao mellor cos anos que me iba a pasar, pero todo o contrario. Tampouco me tiña que pasar nada, porque eu creo que eso está aí, porque onde un é, é o que hai, non? Son do mundo do rural, dai veño, entón aí sei que sempre estarei. E a miña, digamos, temática xira en torno a eso. Dende o primeiro disco, xa van 12, posiblemente o próximo 13 vai falar deso e todavía máis, seguramente, máis reivindicativo todavía. Queríache preguntar precisamente polas túas influencias actuais, que música estás un pouco explorando, que estilos, artistas o mellor? Sí, home, a verdad que me gusta de todo. Por exemplo, para cambiar sorpresa de moita xente, se tuvera que elixir un artista actual que me diga, teño que ir ver, non me importaría, pois a mellor Dua Lipa, digo simplemente por a forma das cancións, sí que me parece algo actual e que ten un estilo marcado, definido, quero dicir, que non é unha cousa que non se pode escoitar, todo o contrario, pareceme que ten esa forma de compoñer ou de producir, pois, bueno, xa ten un estilo que a min, bueno, gústame, porque é un pouco máis funky, hai uns aires aí que me gustan. Agora, a música que escoito, pois, cada vez escoito cousas de tempos pasados, porque me gusta ese sonido antiguo, sabes, que non tiña un sonido perfecto digitalmente, pero tiña un carácter persoal que se nota moitísimo. Entonces, escoito moito tipo de música, dende Eva Cassidy, que era unha artista que me encantaba, digamos, xa por a súa voz, que me parecía prodixiosa, pois o que sei, o concerto básico de Antonio Vega que fixo fai uns anos, que é moi sinxelo, pareceme impresionante, encántame por a sencillez. Entonces, bueno, sempre tendo un pouco a escutar cousas xa pasadas, porque me enriquecen máis, a verdad. Que é un pouco tamén logo que se traslada, non sempre vos pasa aos músicos, que ao final as influencias e o que escoitas fai tamén que tires por uns camiños, por outros. Claro, certo, cando escoitas artistas que che dicen algo que che gustan ou que che gustan esas producións nos discos, pois intentas ti tamén un pouco tirar por aí, porque tamén son os teus gustos e a tua forma. Son maestros ao final, porque todos os temos que ter, iso é inevitable. Aquí ninguén nace xa aprendido. Podes ter depois un carácter para a composición, para a creación, e ter a tua liña definida ou ir definido cos anos. É verdad que hai que ter algo, se non tes algo xa de nacimento, pois ao mellor é máis difícil, non? Pero é unha sorte mellor telo. Eu a música venme xa dende que nacín, non sei se para ben ou para mal no que fago, pero intento facer o mellor posible, pero sí que é verdad que para min é parte da miña forma de entender o mundo e a vida, non? Entonces, claro, pois, o mellor é máis doado que o mellor outras persoas, pero sí que intento despois aprender e facer os discos como a mí me gustaría que sonara mellor a outro artista que me gustaba ou que me gusta. Entonces, bueno, é un aprendizaxe e tamén eso, ter os maestros. Pois moitísimas grazas, Emilio, por acompañarnos. Nada, grazas a vos.
E, bueno, invitar, por suposto, a todos a consultar estes concertos do Xacobeo, de Emilio Rúa, que comezan xa este domingo, e están todos invitados a velo.